A Casa Consistorial de Boiro ven de presentar un evento deportivo en auxe en todo o territorio nacional. Trátase do Desafía Boot Camp, unha carreira de 8 km que conta cun total de 26 obstáculos e que se vai celebrar o día 7 de maio neste municipio. Vamos a organizarnos ahora aquí pois, este desafío de Boot Camp, que é un reto para nós, un reto para os corredores, porque é unha nova modalidade de carreira que está a nivel nacional pois, en auge, está tendo pois, unha afluencia de xente espectacular, estánse proliferando a nivel nacional, xa digo, pois, moitísimas carreiras deste tipo, que ten unha peculiaridade. A partir do que é a carreira a pé, que as distancias poden variar, en torno máis ou menos aos 10 km, neste caso van ser de 8 aproximadamente, pois no medio da carreira pois, vanse che colocando unha serie de obstáculos, neste caso van ser 26, que che fan un poquinho máis, por un lado, divertida, por outro lado, pois, ese reto persoal que conleva pois, superar ese tipo de obstáculos que nos vamos a enfrentar, non? Este evento está organizado pola empresa Diesen. O seu director técnico explicou as características da proba que vai ser clasificatoria para o Campeonato de Europa. O quiz deste tipo de carreiras é precisamente o secreto do recorrido e dos obstáculos, porque a xente vai vir a facer un desafío por un desafío que tamén é parte do desafío do descoñecido. Entón, os obstáculos que sí se poden adiantar son os habituais deste tipo de carreiras, que vai haber porteos, vai haber lugares onde tes que coller un elemento pesado, desplazarte un trozo e deixalo e seguir correndo, vai haber rampas para as que tes que subir e baixar por outro lado, vai haber algunha subida, eso sí que xa é adianto exclusiva, por así decirlo, algunha subida con corda, subo unha rampa, pero é tan empinada que non vou dar sen axuda da corda, entón vou subindo da corda, vou tirando para chegar arriba. Tamén vamos a tener algún pasiño complicado, vamos a aproveitar tamén a orografía de Boiro, xa que se brinda a elo, para facer algún obstáculo natural. Entón, máis ou menos, ata aí non podo dar moito máis, porque a idea é... Exactamente, sí, tamén arrastres. Non lo está acostumbrado a este tipo de cousas, e aí anda máis hábil, pero sí, eso. O alcalde pechou a presentación asegurando que este evento contempla a oferta deportiva e turística do concello e que, ademais, se convirte na primeira carreira con obstáculos da comarca. En épocas diferentes as estivales de diferentes obran para completar pois eso, unha actividade ao longo dun ano, non? E crear unha oferta que mellore o noso destino en todos os ámbitos, no deportivo, no turístico, no económico e no de deportivo. Por lo tanto, entra dentro da estrategia de dinamización do que é o concello de Boiro. É máis cunha proba que é novedosa, está sendo novedosa, ainda que xa se está efectuando en algúns sitios de España, e bueno, nos apostamos por as novedades, apostamos por a diferenciación, porque é unha actividade deportiva diferente. Polo de agora xa conta cun total de 150 inscritos e asegura que rondará finalmente os 600. Os interesados aínda están a tempo de inscribirse na páxina web www.desafiobootcamp.com.